Las medidas que acabamos de aprobar se enmarcan en tres grandes apartados. O primeiro deles, como consecuencia de decaer o estado de alarma, dende o vindeiro domingo, Galicia no seu conxunto deixa de estar con peche perimetral, o que significa que calquer persona de calquer lugar pode vir á comunidade autónoma, xa sexa de Portugal ou de outras comunidades autónomas que conforman a nación. No caso de que España teña alguna normativa para países estranxeiros, lóxicamente se aplicaría na comunidade autónoma galega desde o punto de vista de peche ou apertura perimetral. O que sí vamos a propoñer é manter o peche perimetral en aqueles concellos que se atopan en nivel máximo, é dicir, que superen os 500 casos a 14 días ou os 250 casos a 7 días. Nesos casos, que son 5 concellos, sí plantexamos o peche perimetral dos 5 termos municipais. Segundo apartado das decisións que adoptamos, elimínase o toque de queda a partir da madrugada do sábado ao domingo e, de facto, quedará eliminado o propio sábado ás 24 horas, domingo 00 horas. Vamos a publicar as medidas que acabo de referir nun doga mañá e ampliaremos ata medianoite o toque de queda para evitar que se dá unha situación surrealista, que o sábado os cidadáns teñan o toque de queda as 23 horas, que teñan que meterse na casa e poder salir a partir das 12 da noite como consecuencia de que se levante o estado de alarma. Por tanto, por razóns simplemente de raciocinio, vamos a decir que o toque de queda o sábado é ata as 24 horas para que a partir desde aí prosiga con absoluta normalidade calquer cidadán que queira estar na rúa por imperativo de eliminación do estado de alarma. Tamén, como no caso do peche perimetral, esta é a regla. Hai excepcións. Vamos a manter este toque de queda a partir das 23 horas só naqueles concellos con unha situación epidemiolóxica de risco extremo. Vamos a incrementar os horarios de apertura, como quedou referido. Bares e cafeterías, horario de apertura ata as 23 horas. Restaurantes, horario de apertura ata a 1 da madrugada. No caso dos restaurantes, sigue exixindo o que viñamos concretando con anterioridade. É dicir, necesitan ter licencia de restaurante, que funcionen con cita previa e conserven o rexistro do cliente e que garantan a calidade do aire mediante máquinas que controlan o CO2 do local. En consonancia con esta decisión na hostelería, tamén imos propoñer a limitación das reunións de non conviventes dende a unha da madrugada ata as 6 da mañá. Non tería sentido que lle pidamos aos bares que pechen as 23 horas e aos restaurantes que pechen a 1 da madrugada e instalar o bar ou o restaurante nas casas. Nivel máximo, como recordarán, son territorios de nivel máximo aqueles que teñen incidencia 14 días superiores a 500 casos. Son 5 concellos: Cambados, Vilanova de Arousa, Cualedro, Laza e Padrón. Non se poderá entrar e sair del. Haberá toque de queda entre as 23 e as 6 horas. A hostelería permanecerá pechada e están prohibidas as reunións de non conviventes. Nivel alto. Recordarán, os que teñen taxa de incidencia por contagio entre 250 e 500. Son 9 concellos: Amerca, Pastoriza, Marín, Gondomar, Salceda de Caselas, Mesía, Ribeira, Coristanco e Alaracha. Representan o 3,7% da población. Nestos concellos haberá libre mobilidade, por tanto non haberá peche, non haberá tampouco toque de queda, a hostelería só en terrazas, o 50%, e a reunións de 4 persoas en lugares pechados e 6 en exteriores. Unha vez máis, esta cuestión quedará pendente de que sexa ratificada polos tribunais. Nivel medio. Incidencias entre 150 e 250 contagios por 100.000 habitantes nos últimos 14 días. Estamos falando de 28 concellos, que supoñen o 24,2% da población. Aí haberá libre mobilidade, non haberá toque de queda, hostelería o 30% no interior, 50% no exterior, grupos de 4 en lugares pechados e 6 en exteriores. E os concellos son Carballeda de Valdeorras, Verea, Muiños, Verín, Xinzo de Limia, Allariz, Toén, Chantada, Meira, Cercedo, Cotobade, Vilagarcía de Arousa, Soutomaior, Fornelo de Montes, Cangas, Oporriño, Tomiño, Tui, Vigo, Nigrán, Lalín, Silleda, Ames,
Noia, Melide, Ordes, Carballo, Betanzos e Cambre. Estos son os 28 concellos. As únicas dúas novidades son Ames e Tomiño. E nivel medio baixo, tasas de menos de 150, e o resto. 271 concellos, o 70,7% da poboación, no que se suprime o peche perimetral, por tanto, libre movilidade, non hai toque de queda, a hostelería 50% interior, 75%. O goberno central desenténdese, nin fai, nin deixa facer, coloca os xuíces nunha complicadísima situación na que deberán actuar como epidemiólogos e, en base ao recto proceder dos xuíces, estaremos ante unha situación ou noutra en función da interpretación que cada xuíz, Tribunal Superior de Justiza, Sala do Contencioso ou, no seu caso, en casación o Tribunal Supremo. Das residencias e dos centros de día. A evolución destos establecementos está sendo, como saben, moi esperanzadora. Respecto ás residencias, o 95% dos usuarios xa vacinados con dúas doses, o resto é por un problema de que poda haber algún tipo de virus ou por un problema médico de que se poda pospoñer por razóns sanitarias. Digo que todos estes centros están libres de coronavirus, salvo unha residencia concretamente de Chantada. Estamos a seguir con detenemento esta situación, porque están vacinados e, sin embargo, presentan o virus. Certamente non temos preocupación, polo menos é que nos dicen os médicos, están todos eles asintomáticos. Nos centros de día, que superen o 90% de usuarios vacinados, a decisión é que se permite que os usuarios hayan dar paseos pola contorna, sempre en compañía dos seus cuidadores, antes non podían. En os centros de día que comparten instalacións cunha residencia, o personal que este vacinado tamén poderá rotar entre ambos centros, residencia e centros de día, antes tampouco podían. Nas residencias, poderemos comenzar a aplicar as seguintes medidas nos lugares en nivel medio e medio alto. Permitir os maiores poidan ir pasar unhos días coas súas familias. O mínimo para non ter que entrar e sair de forma constante, co risco que este supón, o período medio para que un maior poda volver coa súa familia é un período mínimo de 5 días. A volta se practicará unha PCR, unha prova de antíxenos, agás se a saída é a un concello en nivel máximo, que nese caso pois non queremos que debamos de aceptálo. Antes, como digo, non podían acudir aos domicilios, agora unha estancia de 5 días como mínimo ou máis días está permitida. Pasar dun máximo de 3 a un máximo de 5 saídas por semana de ata 4 horas cada unha. A situación actual era de 3 saídas por semana, agora pasamos a 5 saídas por semana, todos os días salvo 2. E, por último, unha novedade dunha gran valor sentimental. Despois de máis dun ano sin poder bicarse ou abrazarse, pois vamos a permitir un contacto físico durante as visitas. Entendemos que estamos xa en condición de poder facelo. Haberá posteriormente que higienizar o lugar da visita, etc., para proseguir con outra visita, pero entendemos que esa limitación física pode deixar de ter obriga para poder pasar xa a unha aperta ou a un bico de forma razonable.